Desde o colectivo de Hortas de Feáns, querémonos adherir á segunda marcha mundial pola paz e a non violencia, porque pensamos que estando en contacto coa natureza, como estamos nós cultivando as hortas, disfrutamos de momentos tranquilos, en paz. A existencia ten que estar chea de moitos momentos como este. E temos que, de alguna maneira, buscar outro xeito de relacionarnos na nosa vida cotidiana que non impliquen actos de violencia, porque hai moitos camiños, moitas maneiras de solucionar os conflictos que podan surxir entre as persoas.